Os prezos do alugueiro non coñecen freo. Cada vez é máis caro arrendar un piso. No que vai de anos, contratos asinados en Galicia xa se achegan aos 600 euros de mensualidade. E nas cidades a situación aínda é máis grave, con vivendas que incluso se aproximan aos 900 ou 1000 euros. Os colectivos máis vulnerables, como os mozos ou os xubilados, sofren as consecuencias. Gano 1.048 euros de pensión, 700 de piso, tú lo vistes, luchando y comiendo cosas básicas. Hai varios factores que influen na suba dos alugueiros, como a elevada demanda e a pouca oferta de pisos. Tamén ten o seu peso o medo a ocupacións ou as molestias que poden ocasionar os inquilinos. E con este panorama, a tendencia alcista do prezo segue sen deterse. Tanto é así que pagar unha hipoteca xa é máis rendible que abonar a renda mensual. Segundo un estudo recente, as mensualidades dunha hipoteca xa son un 34% máis baratas que o alugueiro. Os españois sábeno ben, 7 de cada 10 prefiren hipotecarse antes que arrendar un piso e considérano unha boa inversión. Iso sí, o único obstáculo é a entrada e os impostos que hai que aboar. A porta non está aberta para todos, pero quen ten aforros xa empeza a considerar facerse cunha vivenda en propiedade. E é que comprar casa compensa. Eso é o que din os datos, pero eso sí, Bernardo, os bancos non se relaxan a hora dos requisitos para darnos unha, non? É que non basta con sorrir e ter unha cara bonita, Rocío, claro. Senón a min o banco xa malaría. É broma, poñémonos serios. O primeiro requisito e máis importante é a situación laboral. O banco quere saber se tes ingresos estables e iso tradúcese normalmente en ter un contrato fixo ou se és autónomo, demostrar que os teus ingresos manteñen unha certa continuidade. E ollo que non chega con cobrar, hai que demostrar que podes seguir cobrando nun futuro, vale? O segundo punto clave é a túa capacidade de aforro. As entidades non adoitan financiar o 100% do prezo da vivenda, así que o habitual é que che pidan ter alrededor dun 20% aforrado para a entrada, ese 20% máis outro 10-12% para impostos e para gastos. Outro factor importante é o historial financeiro. Se tes outros créditos ou pagos pendentes ou algunha mancha no teu historial, o banco sábeo. Se sempre pagaches todo o día, punto para ti. Logo, está a parte máis técnica, a tasación da vivenda. O banco necesita comprobar que o inmoble vale o que ti pensas que vale. Se a tasación sae máis baixa do esperado, pode prestarche menos e toca renegociar ou aumentar ese aforro. Tamén se terá en conta a estabilidade persoal. Isto inclúe dende ter certas garantías ata presentar unha balista se a entidade o considera necesario. E por último, falamos de endebedamento. Para que cha concedan a hipoteca, a túa cota mensual non debería superar o 30 ou 35% dos teus ingresos netos. Dá vertixe, verdade? Pero cumpridos os requisitos, hai quen opta por mercar antes de alugar, tal como están os prezos. Estás con alguén, Ángela Boi, compañeira, que así fixo en Portonovo, non? Pois sí, compañeiros, o mercado do alugueiro estáse poñendo tan duro que hai xente que está preferindo comprar antes que alugar, non, Vicente? Pois sí, foi o meu caso, que preferín comprar. A verdade que non era a primeira opción, non, digamos que en parte pues, ni siquiera o pensábamos, pero bueno, despois de levar un tempo, pois eso, alugando por aquí, por alá e tal, pois quería buscar algunha opción por esta zona de aquí onde estamos en Portonovo, non? E buscaba algo, pois eso, pola zona de Sanxenxo, Grove, Cambados, por aquí pola zona, e polas características que eu estaba buscando, eran pois vivendas de 3 habitacións, pois era complicado, os precios moi altos. Eu penso que a mellor en parte é polo tema da que, como por aquí tamén hai moito tema de vivenda de vacacional, entonces, claro, a xente prefiere eso, alquilar no Bran, e xa está, xa lle sale a cuenta. Entonces, ti, ademais de mirar por aquí por Portonovo, buscaches por máis concellos, non? Sí, estuve, xa digo, pola zona do Grove, zona de Cambados, bueno, pues isto que é a zona de por aquí ao redor. Bueno, pois mirando nunha das asencias, que pois unha daqui de Portonovo, Salnés concretamente, pois foi, díxome así falando, dixo, oye, por que non compras? Digo, home, pois porque se dispara todo e tal. E pois ao mellor é conveniente que vayas mirar a ver se che compensa falar co banco e tal. Bueno, pois fun falar, comentei o caso e bueno, pois as condicións que me puxeron foron boas, no sentido de que ahora mismo pois salíame máis barato facer a hipoteca que
que realmente, pois, nada, pagar o alquiler. Porque, por exemplo, non fai falta que nos digas a hipoteca, pero un alquiler de un piso de 3 habitacións aquí en Portonovo, canto sería? Pois andaba sobre os 850, máis ou menos, dependendo da calidade do piso, non? Pero E sí. a letra de hipoteca está sendo bastante menos, non? Sí, aforro uns cartiños. Pois xa vedes, compañeiros, resulta que en moitas ocasións é moito máis pequena a letra da hipoteca que a mensualidade do alugueiro, así que en moitas ocasións pois a xente está se plantexando empezar a mirar casas para comprar. Alegría hipotecaria, 12:30, grazas Ángela. Iso, cos precedentes que temos, sempre nos dá un pouco de reparo, así que imos de preguntar a unha experta, Patricia Suárez, presidenta da SUFIN, un placer saudarte. Patricia, a ver, percibes esta alegría hipotecaria, si no ambiente, non lo conta a xente, o din as cifras, pero vaise manter no tempo, Patricia? Buenos días, Rocío, un placer estar contigo. Pues verás, es verdad que es mucho más barato comprar una casa que, pagar la mensualidad de una casa, no comprarla, que la mensualidad que tiene un alquiler. Esto siempre ha sucedido, pero ahora la brecha es todavía más grande. El problema de esta alegría, Rocío, es que no todo el mundo tiene el dinero para dar esa entrada. Si se va a mantener o no, lo que vemos es que los bancos cada vez aprietan más, exigen más solvencia, más avales, más capacidad económica para pagar esa hipoteca, porque estamos hablando de un compromiso a largo plazo. No es como un alquiler, que el compromiso es a 1 año, a 2 años, a 5 como mucho. Una hipoteca estamos hablando de 20 o 30 años. Por tanto, mucho me temo que las condiciones para acceder a una hipoteca, además de nuestros ahorros, que ya es una limitación, tiene que ver con nuestros ingresos, y ahí los bancos van a mirar con lupa la capacidad económica de cada uno de nosotros. É dicir que polo que nos estás describindo, Patricia, o prezo dos alugueres, pois xa sabemos cal é, pero as condicións, digamos, para pedir unha hipoteca nos vindeiros meses, nos próximos meses, fáciles non van ser tampouco, non? Exacto, no van a ser condiciones fáciles. Lo que sí es verdad es que los tipos están bajos y que las hipotecas ahora mismo son muy competitivas. No estamos hablando de lo que sucedió hace 2 años, que está el Euribor muy alto, al 4 más o menos por ciento. Ahora tenemos un Euribor bastante moderado y los bancos están ofreciendo hipotecas a unos tipos muy razonables. Y eso es lo que hace precisamente que la mensualidad de la hipoteca sea más atractiva que una mensualidad de un alquiler. Patricia, que consello lle darías a alguén que ten pensado ir ao banco a pedir unha hipoteca? Bueno, pues sobre todo lo primero, que tenga muy claro que tiene que tener unos ingresos estables, y que cuando el banco le ofrezca la hipoteca, ojo, no vamos solamente a nuestro banco de toda la vida, porque ese ya nos conoce, ya nos tiene. Vamos a otros a comparar, porque ahí es donde vamos a encontrar las diferencias. Miremos que las ofertas sean comparables, que no nos líen mucho con productos como seguros, fondos de pensiones, con un aparente descuento, porque luego ese descuento no es tal. Y básicamente ese sería, que comparen y que tengan cuidado con los productos, que es un gancho que no siempre es tan atractivo y que nos puede llevar a error. Pois anotamos consello. Patricia Suárez, moitas grazas por atender a chamada do termómetro.